A piques de rematar o presente ano, o PP de Ribeira denuncia que seguen sen novas sobre o futuro polígono industrial. Fanse eco así os populares das declaracións formuladas polo voceiro socialista, membro do actual executivo, ante a falla de xestións diante doutras administracións na busca de financiamento para acometer a obra. E podo falar do polígono industrial. Se nos enche a boca de novo falando do polígono industrial. Temos a porta da esquina, pois un novo ano, seguimos sin noticias do polígono industrial, de como están o financiamento. Non hai un só movimento, decía o señor Suárez Puerta, integrante do Partido Socialista, integrante dese goberno tripartito. Non se fixo ningunha xestión coas administracións, ni coa administración do Estado, nin coa administración autonómica para conseguir financiación e financiamento para o polígono industrial de Ribeira que tantos anos levamos demandando. Dende o PP denuncian que non é este o único proxecto que permanece paralizado e acusan ao Executivo de inacción a pesar de contar con 7 dedicacións. Dende logo, o que estamos a ver, como digo, é que o cargo lle queda moi grande, que este barco necesita pois de máis implicación, posto que estamos falando de 7 dedicacións exclusivas. Estamos falando de 7 dedicacións exclusivas que conlevan ao Axuntamento de Ribeira, ao Concello de Ribeira, medio millón de euros. Ese medio millón de euros debe ser rentable para a veciñanza. Poñen como exemplo a nova biblioteca, da que consideran que non se iniciarán as obras na presente legislatura.